La señora Prado. Resulta evidente que non solamente hai que abrir as fiestras, hai que abrir fiestras, ventanas, claraboias, sótanos, absolutamente todo, porque hai que ter un nivel para vir aquí con todo o que está caíndo, a que nos lea vostede as ordes os criterios das ordes de subvencións que, bueno, que manda narices. Mire, señora Mato, non lle pido responsabilidade, estallas pedindo a xustiza. Quen está no sumario é vostede, quen está nas fotos é vostede. Nin eu, nin ninguén do meu grupo político está nas fotos con estes delincuentes, están vostedes, vostedes son os que están nas fotos con eles. E eu, dende logo, non sei se vostede compra as respostas tamén por internet como Gerardo Crespo compraba aos socios e aos beneficiarios das ordes de axuda, porque esta resposta parece comprada en internet, señora Mato, parece comprada en internet. Mire, por moito que poña o ventilador o teña posto en marcha, non vai a conseguir que o Bloque Nacionalista Galego non lle exixa responsabilidades, porque as ten, demostradas, porque as ten. E resulta que presumen vostedes de que foron os que iniciaron e os primeiros en que fixeron actuacións para que se depuraran responsabilidades. Mire unha cousiña, está vostede, primeiro, non foi vostedes, despois de que se iniciaran as investigacións, seguironlle dando cuantiosas subvencións a este empresario, despois de que xa estuvera abertas dilixencias, xa no 2011, no 2013. E mire, os cartos que tiñan que ir para formar a persoas, para conseguir emprego, mellorar a súa empregabilidade, resulta que vostedes xa non é que o despilfarraran, senón que o usaron para beneficiar aos amigos e para beneficiar ao Partido Popular. E non foron os primeiros en levar o tema á Fiscalía. Foron profesionais da Consellería de Traballo os que fixeron de oficio inspeccións e foron, como xa se dixo aquí esta mañán, foron ex-traballadores da empresa o que puxeron en coñecemento da... non foron os ex-traballadores, señora conselleira. E mire, iniciouse polas denuncias destes ex-traballadores e vostede sabía que estaba facendo uso partidista e non equitativo das axudas. E voulle decir por qué. Mire, o Bloque Nacionalista Galego no ano 2010 xa lle preguntou a vostede que estaba pasando cas axudas que estaba dando a estas empresas, co cal vostede tiña que estar sabedora do que estaba pasando, e cando o Bloque Nacionalista Galego trouxo a este Parlamento a cuestión, vostede tuvo a desfachatez de contestar por escrito e de burlarse facendo unha relación de cales eran os criterios das ordes de axuda. Tuvo a desfachatez de facer eso, co cal aporto como documentación que no ano 2010 o BNG xa trouxo o tema a este Parlamento. Tamén no ano 2010 o alcalde de Oleiros denunciou o fácil que lle era a estas empresas conseguir axudas cando resulta que esas axudas non estaban a disposición dos concellos, cando menos dos que non eran do Partido Popular. Señora conselleiras, denunciou trato de favor da Xunta a estas empresas e vostede saleu en defensa das empresas. E mire, máis aínda, a CIGA reclamou desde o ano 2009, fixo reclamacións diante da Xustiza porque vostede estaba facendo un uso partidista das axudas e que se estaba excluindo cando lle correspondían. E mire, van casi xa 20 sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza fallando a favor de Forga, onde consideran que anulan as resolucións da Consellería de Traballo e Benestar no que se exclúe a Forga das subvencións do seu departamento, non conceder por non acadar a valoración mínima para a consecución da entidade beneficiaria. Esa era a súa excusa. E que di o Tribunal Superior de Xustiza que anulamos por falta de motivación, que os actos administrativos recollidos non son axustados a dereito. Eso é o que di o Tribunal Superior de Xustiza de esas axudas as que podía concurrir todo o mundo, que vostede acaba de decir aquí, concurrir sí, pero vostede só lle daba aos seus amigos, para beneficio dos amigos e para beneficio do Partido Popular. Esa é a realidade. E asunto tamén unha serie de sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza onde lle din que vostede está usando un uso partidista e non acorde a dereito. Non digo que xa que ela quere aportar documentación, o BNG tamén ten documentación. Co cal, señora Mato,
uso fraudulento dos fondos públicos, dos impostos do pobo que o pobo paga con tanto esforzo é grave. Que foran estes fondos para a formación que tiñan que ir a parados e discapacitados é repugnante, e que lle roubaran aos que máis o necesitan estes cartos, dende logo, só ten unha resposta, a súa dimisión, señora. Moitas grazas. Réplica da conselleira de Traballo e Benestar, dona Beatriz Mato.